Bueno, boas tardes a todos e a todas. Son Alba Rodríguez e antes de nada gustaríame comentarvos que a primeira vez que me subo a un escenario a falar diante de tanta xente, estou moi nerviosa. Pero bueno, diso vai precisamente a miña intervención de atreverse a dar o paso. E vou explicar por qué. Eu son de Pedra Pinta, un barrio do Concello de Mos, e ali, como na maioría dos concellos do sur de Pontevedra, as persoas menores de 30 anos a maioría falan en castelán. Eu pertencín toda a vida a ese grupo de persoas. De feito, os meus pais, galego falantes de toda a vida, decidiron que, mentras meu irmão mais eu fosemos cativos, dirixirse a nos en castelán para que aprendésemos mellor a lingua castelá. Que saquei con toda esta contorna que nunca na vida falara galego ata fai apenas uns meses. De feito, eu era desas persoas as que as profesoras de galego no instituto ameazaban con baixar esa nota, se non falaban a lingua galega no, no, a súa clase. Xa vos digo, eu, unha persoa que sempre estudiei, sempre me preocupei polas miñas notas e demais, sinceramente nunca conseguiron que falarse en galego, falaban castelán e si, sí, baixaban máis notas. Pero para min era o que había. E pasei, unha vez pasado o instituto, pasei a universidade, e ali o meu entorno lingüístico non variou. A maioría da miña clase falaban en castelán, alrededor tan só dun 3% falaban en galego. Pero nestes anos comecei a usar a rede social Twitter. Ali, de vez en cando, lia noticias da, res, da desastrosa tendencia que ten e eh, tiña o galego e da crise que está vivindo e eh, que se non cambia esta tendencia, pois acabará desaparecendo. A min realmente molestábame e eh, enfadábame ler estas noticias, pero non facía nada ata un fin de ano, este último fin de ano, no que reunín forzas e decidín dar o paso e mudarme ao galego. E como creo que es moitos daqui sabedes, decidín publicalo na rede social Twitter. Ai, ui, para seguirme... ai. Foi un dos meus propósitos para 2019. Xa vos digo que o segundo, ainda hoxendía, non o cumplo. Sinto se me equivoco de feito. Pero bueno, eh, Decidín comentalo en Twitter e recibín unha mostra de afecto impresionante que realmente non me esperaba. E recibín apoio, consellos como que podía comenzar pouco a pouco co cambio en distintos ámbitos da miña vida ou dar un cambio drástico como fixen eu. Tamén comentárome que posiblemente recibire, recibirá malos comentarios, comentarios ofensivos incluso, e que pasase desos comentarios que ao final eran pasaxeiros. E tamén vos digo que recibín a xente que me correxía os meus tweets. E si, o poño como algo positivo porque realmente axudaronme a cadar o, a miña meta, que era falar e falar ben o galego. Pero non todo foi tan bonito que tamén recibín comentarios negativos como era de esperar. En persoa recibín como, comentarios como de tipo «Ui, que calleguita te volviste ahora, no?» Ou «Tía, que raro se me hace que hables así». Si, sí, Nuria, que andar por aí. Eh, despois tamén incluso chegaron a botarlle a culpa á universidade. E incluso adiantándose a que cando acabase a carreira eh, esta tontería se me pasaría. Pois xa vos digo que a carreira acabei fai uns meses e como podedes observar que a tontería aínda sigue aquí. Eh, tamén pola rede social Twitter eh, recibín bastante xente que alegaba que o meu cambio era pola imposición. Tamén recibín comentarios de tipo de que todo mundo ten que falar o español, que é a lingua do noso país. E incluso xente que chegou a insultarme, se vai a... Ahí dicíndome directamente, Alba, eres tonta del todo. Moi ben, destes primeiros días de, de, despois do meu cambio, saquei dúas conclusións. A falta de asimilación da xente en xera, la verdade, da cooficialidade entre o galego e o castelán. A maioría da xente cree que o castelán está por riba do galego, cousa que deberíamos de intentar concienciar que isto non é así o galego e o castelán está ao mesmo nivel en Galicia. A segunda conclusión que saquei, dime de conta de que realmente eu non sabía falar en galego. Costábame tanto falar en galego casi como en inglés. Falaba trompicóns, a metade das palabras en español. E sen vocalizar, a metade das palabras das frases tiña que volver a repetirlas porque a xente non me entendía. Pasados uns meses, eh, dime de conta de máis cousas, como por exemplo, que os números costaban moitísimo decílos en, en galego, sobre todo polo tema de o número dous, que hai dúas e dous. Como en castelán non hai ese, ese cambio, costaba moitísimo. Tamén me di conta de que se me enfadaba ou estaba triste, mudábame o castelán. Realmente, reflexionei e dime de conta de que era, porque en, en, cando me enfadaba, quería falar tan rápido, e tra lo cambio eu ainda tiña que, como cada frase, tiña que traducila ao galego e despois dícila. Entón, cando me enfadaba e quería falar tan rápido, non era capaz de facer a traducción e acababa mudándome ao castelán. E cando estaba triste porque directamente non me apetecía pensar, Entón, como tiña que traducir e tiña que pensar, pois acababa falando tamén en español. Pero, a pesar de darme de conta destas cousas, de persoas que me botaban cara atrás, decidín dar un paso máis alá do meu cambio. E decidín facer o meu traballo de fin de grado en galego e expoñelo en galego. Bueno, non vos imaginades o xou que foi iso, a cantidade de faltas que cometía, Menos mal que tiña unha persoa que era moi achegada e axudoume a, a, a correcir todos esos cambios porque senón era misión imposible. E, ben, paso a, a parte de, do mundo laboral e un estes meses, dende fin de ano, traballe como teleoperadora e dependenta xa vos digo que en Xeral eh, xa con unha boa experiencia como teleoperadora como me podían sair chamadas de calquer punto de España en principio tiña que falar en español pero no momento en que atirraba un mínimo de acento galego ou unha palabra en galego xa me mudaba outra vez e aproveitaba para falar en galego e que saquei desto de que as miñas dúas primeiras ventas fosen falando en galego Polo tanto, xa vos digo que o galego aportoume máis que o castelán ata agora. Despois, como dependenta, eh, sen dúbida, a xente apoioume moitísimo. Sobre todo, agradeceume de que fosen nenos cativos, fosen adolescentes, fosen persoas maiores, fosen incluso estranxeiros, non me mudase ao castelán. Seguía falando en galego, a non ser que a persoa, obviamente, mo pedise, cambiábame sen problema. E moitos estranxeiros agradecerome, díxome e dixerome que seguís así, que seguísemos loitando pola nosa lingua, que facía moi ben. Chegaronme a dar un abrazo e un bico unha clienta por falar simplemente en galego. Fixaidevos, o raro que é esta situación, unha dependenta galego falante na, na contorna de Vigo para que todas estas persoas me agradecesen desta forma. Fixaidevos o grave que é o temado galego nesta zona. Pero, sin embargo, como non, tamén houbo momentos negativos, por así decilo. De feito, unha, unha persoa, unha clienta, cando lle estaba eh, cobrando, de repente, dunha forma moi borde, díxome, eh, háblame en mi idioma. E, xa vos digo, o tomou como forma negativa, outras persoas pedirmos en problema, cambiéime, pero este tomou unha mal pola súa forma, porque a final pedimos como se si ela fose superior a min por falar en español. E molestoume, pedi, eh, preguntelle de feito porque quería que me cambiase, se eu O sea, me da, dábame de conta de que esa persoa era galega, e por qué? Eixo me que non me entendía se falaba en galego, e que lle tiña que falar en castelán como dependenta que era e como a clienta que era. E ben. E para rematar xa a miña intervención, gustaríame mandar un mensaxe a todas as persoas que nestes momentos están duvidando en si dar o paso ou non. Xa vos digo, facedeo, facedeo porque merece a pena, pero as situacións das que vivín eu non vos van pasar e ao final é todo un tránsito. Non dura máis dun mes, como moitísimo mes e medio. Realmente, a ver, hou un, un momentos que o pasei mal, porque ao final daba mi vergoña, algúns comentarios e así. É, como a maioría da miña contorna fala en castellán, pois era difícil pero xa vos digo que é pasaxeiro, eu agora xa non, non me costa tanto falar en galego, a veces sí que algunhas palabras que ao final non uso a diario, sí que igual me atranco un pouco, pero como podedes observar que non falo tan mal, vamos. <risa> <risa> e nada, que face de o que merece a pena e que polo menos eh, intentemos non perder a nosa lingua que é tan bonita e que incluso a xente de fora aprecia máis que moitos de nós eh, que non vos avergoñedes, que a rede social hai moitísima xente apoiándonos, moitísima xente ao que podedes pedir axuda, a mí falaron me, eh, profesoras de galego, eh, bueno, persoas a final influyentes tamén en Twitter, que se necesitaba, necesitaba algún tipo de axuda que non duvidase en pedila, e xa vos digo que se en a entorna igual non tedes persoas falando en galego, que fora dai sí, e pedid axuda se o necesitades, pero facede. E nada, moitas gracias por escoitarme.